No corazón da Costa da Morte, onde a terra se encontra co océano Atlántico, atopamos Cereixo, unha parroquia pequena en extensión, pero inmensa en historias, un lugar onde o tempo parece deterse. A cada recuncho garda historias de coraxe, mar e familia. Aquí, entre o salitre e o vento, xeracións de mulleres fixeron do mar e da terra a súa vida, tecendo co seu esforzo a identidade deste lugar. Dende tempos inmemoriais, Cereixo foi un porto de referencia na ría de Camariñas. Nun pequeno tramo de río había 4 embarcadoiros, o que indica a importancia de Cereixo na navegación. As súas augas foron testemunhas de innumerables xornadas de pesca e marisqueo, actividades que sustentaron as xeracións. Nunha parroquia con tan poucos metros de costa, sorprende ver como a vida do mar e da terra se entrelazaban. Os carros de vacas compartían camiño coas gamelas, que chegaban cargadas de peixe e marisco. Nesta contorna, as mulleres desempeñaron un papel fundamental. Elas, con mans firmes e corazóns valentes, entraban nas augas para mariscar ou pescar, recollendo os froitos que o mar ofrecía. Íbamos todo o exército, como di, todo o pueblo. Poucas quedaban. Iba mucha gente, Gustaba. Iba como iba a maioría de xente, pero non iba todo o ano, iba sempre no tempo de beber, no tempo de abrir o marisqueo. Quedaba alguén, pero poucas. Sempre íbamos, que fixéramos pouco, que fixéramos moito, nós íbamos. Iba o cangreso, iba o palangre. Tamén iba aos barbechos. Mas se queríamos mexillóns para casa, agullas para comer, tamén íbamos. Traía as sardiñas, sacábamos a tripa, miras que había, e íbamos cunha caniña, un cordel, ali a Horta do Mar, que lle chamamos nós, ali xunto ao astillero, e collía sanguiles. Horta do Mar? Sí, houve matrimonios que só vivían do mar. Había agullas que saltaban na arena, iban tamén para comer para casa, as ollas, antes o mar daba moito. mujeres también iban da parte de aí, de Ondedor, de Javiña, de muchos sitios, donde venían de Carnés. Porque antes habían muchas necesidades. Y la gente, el mar da mucho que comer. Yo viví siempre del mar, Y mis hijos nunca les faltaron que comer. Pois iban, como che contaron, os cancarexos, as ollas, iban sobre todo a ameixa, e todo para vender. Todo formaba parte da súa economía, unha economía de subsistencia, pero ao final, mira. Ser muller en Cereixo era levar o peso do mundo sen deixar que se notara. Era madrugar para ir ao mar, mariscar, sortear mareas mentres pensaban o que había que facer de comer, en se as fillas e fillos tiñan todo listo para ir á escola. Cando o sol aínda non asomaba, metíanse na agua fría, recollendo ameixas e berberechos, cas mans endurecidas polo traballo. Elas mariscaban, pero tamén pescaban. Pescaban xoias cos seus chuzos ou francadas. O traballo non acababa no mar ou no río, aínda quedaba vendelo, que tamén o facían elas e as súas fillas, cunha carretilla, unha caixa na cabeza. As ollas non as vendían por kilogramos, senón por cambitos, colgadas polas galadas cunhas xestas. As ameixas, como a xente non tiña pesas, empregaban a lata da peseta, arrasada para saber a cantidade capturada. Non se enganaba nin un gramo cando o comprador as pesaba. Que utilizabades para pescar? Pasolla. Sí, pasolla. Un francar con unhas chismes que tiñan jaladas, a clavaban, sentías unha cousa así, ibas así toda a marea, non? Sí. Entonces, se as ollas xa as tintes que lavar, que estaba blando. Para vender, que o compraban ali no mar. Tiña unha pesa, cada un vendía o que tiña, o que apañaba. Había quen apañaba 2 sacos, había quen tiña unha bolsa de 10 kilos ou de 5, ou como fora, según a crúa que collera. Porque o berberecho, había quen tiña lancha, e xa o collían da lancha. Nós íbamos a Ribeira, aproveitamos a marea, e si que estaba a marea chea, pois, alguén que nos pasaba, que tiña jamele, pois levaba o noso saco, ou para outro lado que viña un camión, compralos do lado de Dor, de esa viña. Tiñamos en Xerais un
así como un barco, meu pai chamáballe unha chate. No medio tiña un hueco cuadrado, e depois nós nese espacio todo, meu pai emborcaba nos sacos de brevechos e nós escollíamos. Miña nai, a máis miña irmán e eu escollíamos os brevechos. E puñíamos depois nos sacos, e depois meu pai iba leválos a dor. Y las ollas y eso que pescabas, o muso, eso, iban las hijas que ya eran granditas, y iban con una cajita en la cabeza, iban por las puertas a vender. E depois nos íbamos vender o pescado. Puñíamos, meu pai puñíanos os cambitos de musos, eran 5 ou 6 musos en cada cambito, e depois íbamos vender polas aldeas. Nos portábamos nunha caixa, e na cabeza. Puñíanos un molido de unha toalla, e depois nós levábamoslo na cabeza. Miña nai vendíanos primeiro o noso, o de miña irmán a malo meu, e ela vendía ao final. E despois, cando viñamos de volta, pois dábanos un trozos de brone, dábanos faves, pero ao mellor dábanos o pescado e cambiábamos unha cousa por outra. Bueno, contame miña nai, miñas tías, as veciñas, que incluso agora que o ourizo de mar, que é o caviar gallego, naqueles momentos iban aos ourizos. Por esa zona de aí atravesaban e traían os sacos na cabeza. Imagínate agora traer un saco na cabeza kilómetros andando con eses sacos. Porque mentres os homes ian ao gran sol ou emigraban buscando fortuna en América e en Europa, elas quedaban aquí, sendo o sostén de familias enteiras. A súa labor, aínda que silenciosa, infravalorada e moi invisibilizada, era esencial para a economía e a subsistencia da familia. Primeiro nos casamos, non había nada, na casa viega, e mi marido emigrou. Eu quedei cos fillos, tiña vacas, e os fillos iban ao colegio. Eu traballei moito a criar os fillos, eso, hasta que os depuxen a todos. Cando todos marcharon para Suíça, eu tamén fun. E cheguei lá, eu quería traballar. Ele non quería que traballara, que ganaba ele bastante para non los dou, porque os fillos xa estaban dispostos. Pero eu non me fazia, eu que fago aquí, eu quero traballar, pero non sabía falar. Era alemán, o alemán non, o francés ainda vai, pero o alemán non entendia. Non, ti non estás por que trabalhar, dizia-me ele. Pero claro, eu non estaba feita. Se facían falta 5 euros, tiña que collerlos onde eu sabía. Eu quería ganar, quería comprar as miñas cousas, que eu quería. Bueno, eu non quería pedir. Resulta que dixen ao filho máis velho, mira, ven comigo buscar traballo. Pero o meu pai non quere, dixía, bueno, ti ven comigo. E fomos a unha fábrica de fruta. Deram-me trabalho. Deram-me trabalho, dixia, mira, eu chego a casa, eu vou trabalhar. Pero como vas trabalhar, para quê? Que ganamos a bom do filho estando a postos. Quero trabalhar como nunca facía na casa ali, falar non sabía, ao bar non podía ir, entonces nada. Eu iba a trabalhar, primeiro paseines, pero viña para casa contente. A muller facía de todo, como venden elas, non negaban o corpo, traballaban ca mesma vontade dun home. Elas dedicáronse ao sector pesqueiro, mariscaban, traballaban na agricultura, colaboraban no proceso da matanza, panillaban e cuidaban da casa da familia, xornadas que nunca remataban. Roles aprendidos e interiorizados dende pequenas, que non foron quen de cuestionar, pois asimilaban que formaba parte do ADN da muller. Iba a trabajar a los domingos hasta que había sido labrador, a hacer camas hasta Quintans. Me venían a buscar a la casa, y me traían a hacer camas y servir las mesas. Y en el puente, yo a echar el cuerpo a todos los trabajos. Siempre me llevaba la idea de mucho trabajar. Trabajaba yo, no es porque decirlo, yo lo tenía en la gloria, era más competente, yo más dura para el trabajo que mi marido. Bueno, eu como traballei fui unha granja de galiñas que tuve. Chegábame ao mellor o camión do que traía o pienso, e ao mellor viña ás 10 da noite ou ás 9 cando viña da Coruña, e descargaba na beira da carretera, tapaba con plástico. E depois iba eu coa carreta hasta onde podía, traía 3 ou 4 sacos. E
E depois iba collendo un e un na cabeza para pasalo para Aranje, porque había que pasar unha finca. E a carreta non iba pola terra. Plantábamos patacas, plantábamos millo, sí, millo a patacas. A vida o que estaba no campo solo non lle daba a traballar no que vía e iba ao mar. Eu penillei en algo en canto non tuve eses os fillos, pero depois, sí, xa houve que abandonar. A todo non das. A miña vida foi complicada. A miña vida tuve aquí, depois eu na terra tamén eu, por exemplo, caseime, e depois fun para casa de meu sogro, e traballaba na terra, pero solamente puñía o millo, a máis iba a axudar a poñer as patatas. Eu ao monte nunca fun, Marchaba para las amejas, no, para pinchar a las suyas, no, a las amejas y al berberecho. Y un día llega a un que le llaman el campo de la Ribera, había dos hombres, y yo aquí tenía miedo, ¿no? Pero no, yo los saludé y cada uno fueron a su camino y yo fui al mío. Pero miedo cogía bastante, porque era muy solo para una mujer. Traballábamos nas leiras, cuidábamos das galiñas, apañábamos hierba coa fouciña para as vacas, que non había máquinas, e traíamosla na carreta ou no carro. E se o tempo sobre, a noite, desde que recollíamos todo, e cenábamos, íbamos para penillar de noite, para contar contos máis para pelillar, pero para pelillar de verdade, non é para pasar tempo, sí. E cando a marea baixaba e o campo descansaba, as súas mans seguían traballando. Sacaban a almofada e entre confidencias e risas tecían. Tecían historias, tecían economía, tecían comunidade e tecían vida social. Dende pequenas, ensinábañas a palillar. Era unha aprendizaxe que viña de aboas a nais. Cada pique era unha conversa compartida, un consello, unha experiencia. As panilladas eran moito máis que un oficio. Era un espazo de reunión, de apoio, de sororidade. Entre palilla e palillo transmitíanse coñecemento, alegrías e penas. Moitas mulleres viviron gracias ao encaixe. Moitas das que hoxe contan estas historias cobran unha pensión grazas a este traballo. Antes vivíase do palillo. As nosas abuelas palillaban hasta 12 da noite, desde pola mañá que se levantaban. E despois, cando nas netas, miña abuela me levaba para a horta para aprender a pelillar, a pasar os pares. Viñamos á escuela aquí á Torre, e pola tarde pelillar, e dabanche aquela tarea. Tens que facer hasta aquí, depois podes ir xogar. E había unha pelillada ao mellor de 16 personas, e pelillábamos hasta as 12 de noite. Ti acordas? Sí, acórdome tamén, sí, que empecé moi pequeniña tamén, dos 4 anos, a pelillar, enseñoume miña nai, e así fui unha generación sempre de abuelas para nais e de nais para fillos, e así fui. O Muíño das Mareas é un dos máis antigos de Galicia. Aquí, o río e o mar traballan xuntos para moer o gran. As mulleres, ademais de todo o que xa facían, viñen aquí esperando a súa quenda, compartindo historias mentres as moas xiraban sen descanso. Foi Carmen Moreira Castro a última muiñeira de Cereixo. Deixou de moer nos anos 60, pero a memoria do seu traballo aínda permanece nas pedras deste muiño. Cuando vení yo para aquí, el de trigo ya no trabajaba, porque había 3. Nosotros trabajábamos con lo de maíz, para los vecinos de aquí, de alrededor, de cerca. Para afuera no. Y muchas veces lo echaba yo a mover con unas palancas, apalancaba con un palo de ferro y lo subía y se le echaba a mover. E así, as súas vidas estaban entrelazadas por todos estes elementos, o mar, a terra, os cuidados e o encaixe. Vidas e historias tecidas con esforzo e con tenrura. Vidas e historias cheas de silencios impostos, pero tamén de forza serea. Hoxe a vida mudou. O traballo no mar xa non é o que era. Pero en cada marea, en cada palellada, en cada historia contada cara onde o lume, permanece a pegada das mulleres que viñeron antes. As mulleres de Cereixo non só foron testemunhas do tempo,
Foron as protagonistas dunha historia que merece ser contada. As mulleres de Cereixo seguen a ser a alma da comunidade. Aínda que os tempos cambiaron, o seu espírito resiliente e a súa conexión co mar e a terra perduran. Souberon adaptarse, preservando tradicións e enfrontando novos desafíos coa mesma determinación que as súas antepasadas. Que nunca se esquezan os seus nomes, que nunca se apaguen as súas voces, porque sen elas Cereixo non sería o que é. Un lugar onde a terra e o mar se abrazan, onde a memoria se tece con cada onda que chega á ribeira. As historias destas mulleres é un legado vivo, unha mostra da forza e do carácter que definen a Cereixo. As súas vidas, entrelazadas co mar, o muiño, o palillo, a terra e a familia. Son unha testemunha de amor, sacrificio e perseveranza. Que nunca se esquezan das súas historias e que as futuras xeracións encontren nelas inspiración e orgullo polas súas raíces. Por todas elas, porque somos o que somos por todo o que elas foron. No meu peito viven para o meu pesare. Os amores no meu peito viven para o meu pesare. O da mociña que eu quero e o do traballo no mare. E o do traballo no mare. Ai la lelo, ai la la la. Eu son mariñeiro na beira do mare. Teño unha lanchiña para navegare. Para navegare, para navegare. Eu son mariñeiro na beira do mare. Para ser bom mariñeiro, tres condicións hai que ter. Para ser bom mariñeiro, tres condicións